Maristas celebra estes días a súa Semana da Historia e convida o seu alumnado a participar en diferentes obradoiros coa mostra Enraizados da agrupación Queixumes dos Pinos de Fondo. Desde a morte do seu fundador, José Antonio Viñas, a agrupación quedou sen sede física, onde poder conservar todas estas pezas e outras máis. Por iso fan un chamamento ás institucións. Necesitamos urgentemente un sitio para tener estas cosas, la muestra etnográfica, una biblioteca de más de 5.000 volúmenes y premios nacionales e internacionales que José Antonio ha conseguido como vicepresidente de la Federación Internacional de Folclore, la IDF, y bueno, pues que si algún momento hay un sitio donde alguien quiera que se pueda poner esta exposición, estamos ahí dispuestos para ello. Estamos abiertos a todas las opciones que nos puedan dar y valorarlas. O que se pode ver no colexio é unha pequena mostra das máis de 600 pezas que realmente integran Enraizados, unha proposta que agora lles gustaría levar polos colexios para amosar a nenas e nenos as tradicións e a historia do pobo galego.